Eu nací na Coruña, pero, en fin, creime en Lugo, non? E desde os 5 anos, creo. E, bueno, gracias a un colexio en Lugo, ali no Alto de Garabolos, pois que, en fin, había actividades daquelas xa musicais e, bueno, empezoume a gustar o tema, en principio, co clarinete, despois foi ca gaita, non? E a partir de aí a miña dedicación foi sempre especialmente dedicada ao instrumento tradicional, non? E precisamente empecé a construir instrumentos autodidata ao 100%, porque non tiñas quen Paulino Pérez Morrera, Basilio Carril, que para mí foi o mellor dos seus tempos de Santiago, pero tamén era unha persoa que non transmitían para nada aos demais. Entón, pois, empecé con moitos problemas, pero, bueno, como dice outro, como se dice a palabra, fun tirando, non? De algún xeito, hasta que empecé a coller un pouquiño de experiencia, o instrumento, home, algo que llecía, entón, pois, eu procuraba buscarlle, pois, eso, que me soa ben, afinadiño, o que fora, non? E, claro, ao longo do tempo, tamén axuda de todos estes grupos, moitos máis, non? Pois que me axudaron e che sacaban defectos, non? A tradición debe de mellorar, pero non debe de sacarse de quicio, non? E eu son dos que opino que a tradición ten que evolucionar cos tempos, tamén morre, pero dentro dunhas pautas, non? Serias.